El grupo folk Luar na Lubre graba estos días en el monasterio de San Pedro de Rocas el que será su nuevo trabajo discográfico dedicado a la Ribeira Sacra, que tiene como objetivo poner en valor a través de la música la riqueza histórica, etnográfica, natural y monumental de este territorio. La Diputación colabora con este trabajo discográfico que desarrolla el grupo folk, el cual incorporará como novedad en su repertorio el idioma del afilador, el barallete, una de las singularidades de la Ribeira Sacra. Bueno, pois para a Deputación pois é unha ocasión perfecta para seguir apostando pola Ribeira Sacra, aproveitar que un grupo folk de referencia a nivel galego e a nivel nacional como Luar na Lubre, pois elixira un lugar como este, San Pedro de Rocas e o entorno da Ribeira Sacra, para traballar na súa próxima producción. Eu creo que todo isto pois pon de relieve a importancia dun espazo como por o que estamos traballando para que sexa declarado Patrimonio Mundial pola UNESCO. As conversas con Luar na Lubre pois foron frecuentes nos últimos anos para que se producira esta intervención musical nun monumento tan característico como este e evidentemente pois esperamos que os froitos sexan magníficos. Las conexiones de Luar na Lubre con la Ribeira Sacra son amplias, como explicaba el líder del grupo. Pois moi fácil, aínda que pareza unha cousa descabellada, así un pouco estrana. Chegamos a San Pedro de Rocas porque eu teño parte da miña familia enterrada aquí neste mosteiro, porque as miñas orixens, aínda que eu xa nacín na Coruña, as miñas orixens son de Niñodaguia. Meu pai era de Melón Baixo, no concello de Esgos, entón este era un dos lugares que entendíamos que podía estar moi ben para facer un traballo discográfico que vai estar baseado na provincia de Ourense, pero fundamentalmente nesta zona, composicións propias, música tradicional, melodías que, bueno, de algunha maneira van a recordar e ao mesmo tempo pois van a ensalzar un pouco todo o que este patrimonio que temos aquí. En febrero de 2018 estará en la calle este disco. Los ourensanos podremos disfrutarlo en directo en el Teatro Principal el 9 y el 10 de marzo.